muchísimas gracias por acompañarnos en esta cata, en esta primera cata en directo en Facebook. O Enoturismo explora novos xeitos de dar a coñecer a potencialidade dos viños de Rías Baixas. Na procura de novas experiencias, Condes de Albarei está a organizar catas virtuais a través das súas redes sociais. O obxectivo destas degustacións que estamos a facer pois non é máis que intentar achegar o enoturismo a todos os fogares dunha forma distinta, amena, para que a xente pase un rato agradable a través dunha copa de viño. As degustacións virtuais celébranse cada sábado tanto en Facebook como en Instagram. Estas catas estánse desenrolando cada sábado, primeiro ás 7 da tarde ten lugar no Facebook de Condes de Albarei e unha vez que remata, ás 7:30, pasamos a Instagram e realizamos outra das catas. En cada sesión estás a catar un dos seus albariños co obxectivo de demostrar a versatilidade destes caldos. Cada semana estamos a catar un dos nosos albariños para que tamén nos poidan coñecer un pouquiño mellor e tamén unha das finalidades que se descubra, que poidan apreciar a gran versatilidade que ten esta variedade de uva. As sesións están conducidas por expertos da adega. Que nos están a colaborar son a nosa enóloga Andrea Obenza e tamén o noso responsable de viticultura Alberto Barral e Alicia Martínez, que é a nosa sumiller. Eles son os responsables de que cada semana coñezades unha das nosas elaboracións e poidades descubrir un novo viño, un novo albariño dunha forma distinta, dunha forma entretida e amena. Ademais desta iniciativa, na adega buscan outros xeitos de fomentar o enoturismo. Outra das propostas que teñen en marcha é un sorteo a través das redes sociais de Condes de Albarei e Pazo Baión dun cento de packs enoturísticos. Cada semana sortean 10 entradas dobres para visitar a adega unha vez reabra as súas portas.